Comeza a etapa das graduacións nas universidades do país, actos de celebración que máis alá do académico supoñen auténticas festas. Por que, Susana? Só no campus de Vigo, máis de 1000 estudantes celebrarán os seus actos de graduación. Entre os primeiros en facelo está a Facultade de Filoloxía e Traducción, unha celebración que inclúe un acto oficial académico na propia universidade coa imposición de bandas, pero tamén unha festa posterior con todo o que a rodea. Traxes, vestidos, fotos para a orla, peiteados, maquillaxe e mesmo algún agasallo. Iben peluquería pola mañán, o meu vestido regaloumo a miña compañeira de clase, de feito, porque foi o meu cumple. Indo a perruquería, contando con se hai alguén na familia que ten un pouco de mañas. Pois sí, comprando o traxe, claro, como se fora unha boda. Ao final é un dos días máis importantes da nosa vida. As graduacións universitarias supoñen tamén un importante desembolso para as familias que o fan cheos de ilusión. Todo se fai con gusto e por eles e para eles. Que che vou decir? Muy orgullosos, muy contentos y para nosotros es una celebración más que una boda. Nosotros tenemos ya un bar acogido con las amistades de mi hijo, con sus familias y vamos a cenar juntos. O acto académico da imposición de bandas seguelle unha primeira celebración na propia facultade a que se suma en moitos casos a cea posterior á festa. Vamos facer unha cea, logo despois vai haber unha festa. E agora estamos nos pinchos ou nos petiscos. Só no campus de Vigo neste mes celebrarán a súa graduación máis de 1000 estudantes.